Muros engade 2 policías locais ao seu plantel. Na actualidade só hai un axente, en setembro ampliarase a plantilla ata os 3 policías e ábrese unha convocatoria para ter un profesional máis no 2027. O Concello de Muros ve de reforzar o seu servizo de policía local. A alcaldesa da localidade, María Lago, sinalou que se trata dun paso relevante, xa que hai escaseza de axentes no corpo municipal. En xaneiro, o 2 de xaneiro, tomaron posesión como funcionarios en prácticas 2 novos axentes da Policía Local que agora mesmo están na academia facendo a súa formación. No mes de xuño virán a facer o final da súa formación xa no noso Concello e, se non me equivoco, gradúan para setembro, donde oficialmente serán policías municipais do Concello de Muros. Lago celebra esta nova, xa que sostén que a última persoa que se incorporara á Policía Local de Muros foi hai 15 anos. E a plantilla da Policía Local de Muros tiña o problema que teñen as plantillas da Policía Local en todos lados, que estaban moi próximas á xubilación. A día de hoxe só temos un policía local porque o resto xubilouse. A provisión de postos de policía local non é unha provisión doada nin fácil como pode ser, ningunha provisión de postos municipais é doada, pero no caso da policía local, tendo en conta que nunca podes cubrir nin con persoal interino, nin demais, é que sí ou sí tes que quitar a convocatoria para que este lista antes de xaneiro, porque só poden entrar en xaneiro, se non entran en xaneiro, tes que ir xa ao ano seguinte. Cando chegas e os deberes non estaban feitos de antes, todos sabíamos que a policía local, os últimos policías locais se xubilaban este ano, porque se xubilan cando cumplen os anos. Apunta que é unha casuística previsible, pero en ningún momento nos últimos anos se plantexou a creación de plazas e nós nada máis chegar na primeira OPE xa aprobamos a creación de 2 prazas, pero polos propios tempos da academia puideron tomar posesión este ano. Agora mesmo xa temos aprobada a creación de outra praza máis, que previsiblemente sairán os exames nos vindeiros meses para que poidan no xaneiro do 2027 entrar na academia. E se chegan no prazo tamén aprobarán na OPE deste ano 2 prazas máis. Para que se poidan incorporar tamén canto antes. E con iso pasaríamos en 2 anos de ter unha plantilla con un único policía local, que é o inspector, a ter unha plantilla de 6 policías locais. Muros debe de ter, como mínimo, unha plantilla de 5 policías locais. Quero destacar que fai uns 10 anos Muros contaba con 10 policías locais. Os postos que se viñeron xubilando nunca se cubriron e agora chegámonos ao punto de que temos un inspector de policía local e máis un auxiliar, que son os que nos son os postos que temos agora mesmo.